Ben, esta primeira sala é a sala que conta un pouco a historia desta casa. Contase como Rosalía, o que lles dixen antes, non tiña casa propia e o pobo galego tardou moito tempo, pero adquiriu esta casa para facer a casa de Rosalía. E aquí nesta parede contase ese proceso, como os artífices da compra desta casa, un deles é este, Xosé Mosquera, o vello dos contos, que tiña un programa en galego durante o tempo da Segunda República, nos anos 30, o vello dos contos era o seu personaxe. Aquí unha imaxe do primeiro patronato Rosalía de Castro, xa nos anos 40 do século pasado, unha muller, polo menos había unha muller, e aquí tamén documentos que falan do proceso de compra desta casa, cartas a Castelao, cartas a Risco, a Otero Pedraio, documentos da fundación. Nesta outra parede contase o proceso, despois da compra da casa, o proceso seguido ata a inauguración da casa como casa-museo. A casa, como ven, non estaba en boas condicións. Isto é unha foto do ano 50. A visita, por certo, unha foto moi interesante, porque é a visita de Dona Gala, a filla de Rosalía Castro, a máis lonxeva, a única que vivía naquele momento, Gala, memoria da familia, a esta casa. Claro, foi unha visita moi importante porque Dona Gala explicoulles a Bouza Brei, a Nalla, bueno, a xente tamén interesada na biografía de Rosalía Castro, como era a vida nesta casa, onde dormían, onde estaban, como estaba a distribución desta casa. Aquí tamén se conta, nesta imaxe, un dos actos que facía o patronato daquela Rosalía de Castro, que era a misa de Rosalía de Castro, que era un acto realmente, bueno, non revolucionario, pero a saída desa misa houve cargas policiais, porque era a única misa na que se oficiaba en galego, na que se podía oficiar en galego. Entón xuntaba alrededor da misa para Rosalía, xuntaba un pouco da resistencia, digámoslo así, antifranquista que podía haber en Galicia. Cabarillas, Otero Pedraio e outros insignes escritores daquele tempo. Aquí contase o proceso de como a principios dos 70, no 70, no 71, gracias a unha, bueno, como un crowdfunding deste tempo, se xuntaron os cartos necesarios para converter esta casa, que estaba nun estado deplorable, na casa-museo de Rosalía de Castro. De xeito individual, a través de asociacións, en Galicia, lonxe de Galicia, foi un proceso moi vivo, moi dinámico. Os equipos de fútbol galegos, o Celta especialmente, que doou unha boa parte dunha taquilla feita contra o Real Madrid. Temos os documentos por aí. Pois todos axudaron para que esta casa deixase de ser unha casa realmente abandonada, se convertese na casa museo. Aquí a teñen feita na cerámica celta de Cesures, que había aquí moi próximo a Padrón. Aquí tamén teñen o documento, a célula persoal de Rosalía, que nos di que estaba aquí, censada aquí no ano 1884. Esta é a última imaxe, verémola despois arriba, a última imaxe de Rosalía de Castro, a última fotografía feita aquí nesta casa con toda a súa familia. E ademais, cando veo aquí Gala, tamén nos dixo onde se fixera esta foto. Unha foto, e foi aquí, ao lado, onde está uns loureiros que ora chamamos o Loureiro dos Poetas. Nesta outra parede fixámoslle unha homenaxe a dúas persoas que tiveron que ver moito con esta casa. Unha é Filgueira Valverde, que foi o director museolóxico desta casa, foi o que deseñou a museografía, a museoloxía desta casa, o discurso que había aquí, e que agora nós, por certo, viñamos a esfarelar, pero son outros tempos, de paso, había que cambiar tamén ese discurso. El quería darlle unha casa a Rosalía, reconstruir, entre que fose de xeito ficticio, como sería a casa de Rosalía. Nós intentamos no noso discurso explicar a propia casa, como estamos facendo aquí, explicar a obra, a figura de Rosalía e da súa familia, porque esta casa non só era de Rosalía, tamén era de Murguía, que era unha persoa moi importante na cultura galega, e ademais dos fillos, que tamén, de algún xeito, esta familia foi unha factoría cultural. E outra persoa que aquí queremos homenaxear é Maruxa Villanueva. Moitos de vostedes, se viñeron hai tempo, acordarána.
Era a muller que recibía os visitantes, a muller que os acompañaba pola casa, a muller que lles recitaba, ainda falamos antes, o mesmo Manolo Forcadela do mesmo, a muller que recitaba de memoria moitos textos de Rosalía Castro, a muller que se encargaba de que todos os días houbese unha flor na cama de Rosalía de Castro. Esta muller veu da emigración, esta muller era actriz, esta muller tivo o detalle de deixarlle á fundación algo que agora exhibimos, é este pano. Un pano que ela, como actriz, en Bos Aires, utilizou para a representación de Os vellos non deben de enamorarse de Castelao cando esta obra foi estreada en Buenos Aires. O deseño é do propio Castelao. De algún xeito, bueno, é tamén unha vía a través de Maruxa Villanueva de termos aquí tamén algo de Castelao. Seguimos, se lles parece. Figura, que eu coñecín a Maruxa Villanueva, fixemos en Ribadavia, no Museo de Ribadavia, unha visión da historia do teatro galego. A compañía con Tacholas, en Argentina, foi fundamental para a pervivencia do teatro galego. É unha figura clave do teatro galego contemporáneo. Absolutamente clave. Maruxa Villanueva. Alégrame que digas iso. Moi ben, seguimos nova. Vas a Rosalía de Castro. A casa da nai de Rosalía de Castro, aquí na aldea da Retén, que está aquí moi ao lado, agora está rehabilitada, un pouco deformada de como era en realidade. Esta é a casa do pai de Rosalía de Castro, Mortoño. Esta é a casa de Padrón na que Rosalía se criou con súa nai. Ten a placa, esta casa desapareceu, conservamos a placa no edificio moderno, non? Pero eu acordo de pequeno aquí en Padrón. Esta é unha casa moi importante na vida de Rosalía de Castro porque é a casa das Torres de Hermida de Lestrobe, unha casa na que ela escribiu e asinou diferentes textos, unha casa na que lle naceron fillos, era unha casa dun primo seu, Xosé Hermida, que lles deixaba a casa para pasar en diferentes temporadas. Esta é unha casa da Coruña, na que viviu, a casa, chamalle a Casa da Rosalía, además había un restaurante que se chamaba ali Casa Rosalía. Esta é unha das múltiples casas de Compostela nas que Rosalía tamén viviu, que é a casa que alberga hoxe o ILGA, o Instituto da Lingua Galega, está frente á Facultade de Historia. E aquí os planos, porque outra cousa non temos, da casa na que naceu Rosalía de Castro, que é en Conxo. Era no vello Concello de Conxo, que agora pertence a Compostela. Antes de ser derruída, esta fundación encargou os planos, e é o que exhibimos aquí, que é o que podemos ter. Tamén hai imaxes, non? Pero consideramos que os planos tamén, además un plano de situación. Esta casa estaba na entrada de Compostela, aproximadamente onde está a Praza de Vigo, hai ali ademais un monumento. Ben, e despois aquí, a través de imaxes, quixemos contar tamén algo da súa vida, non? Os amigos, algúns deles aquí representados, o Santiago no que naceu, esta é unha imaxe de 1837, o Padrón no que se criou, tamén unha imaxe daquel tempo, ca ponte medieval sobre o río Sar, e aquí diferentes imaxes que teñen que ver con períodos da súa vida. A primeira delas é só vou facer referencia a ela, non temos moito tempo, pero quero facela. A nai de Rosalía de Castro, que era unha nai solteira. A xente que... podesme seguir, non? No meu galego. Sí? É unha nai... Vou moi rápido. Era unha nai solteira, entendemos, non? Entón, esta nai, bueno, un pouco na lectura biográfica que houve de Rosalía de Castro, decíase que a nai abandonou a filla e a filla se criou ca familia paterna. Hoxe sabemos que non foi así. Esta nai preocupouse pola súa filla e cando en Padrón os nenos estudaban retórica, aritmética, álxebra, non sei que, e as nenas estudaban cociña, costura, cosas aí, a nai, por eso eu quero facer referencia a ela, unha muller liberal do 19, preocupouse pola súa filla e levouna a Compostela ao Liceo da Juventud. Ali Rosalía entablou amizade con mozos e mozas da súa xeración. O Liceo da Juventud era un foco, digamos, revolucionario, podemos decirlo así, no sentido ideolóxico e artístico,
E ali coñeceu a Pondal, a Aguirre, que participaron no banquete de Conxo moi pouco despois, e ali Rosalía aprendeu francés. Rosalía lía en francés e a literatura de Edgar Allan Poe foi a través do francés, leu aos ingleses, aos alemáns, aos rusos a través do francés. É dicir, aí Rosalía aprendeu música, tocaba varios instrumentos, aprendeu literatura, porque tamén se facían veladas literarias, e tamén aprendeu a arte dramática. Rosalía era actriz. Esta é unha vía, creo que compre seguir explorando, porque a súa obra, polo menos a poética, ten moito que ver tamén coa arte dramática, coas voces, etc. É moi dialóxica, non? Así que esta mociña, cando Santiago non lle foi suficiente, mas sabemos os papéis que interpretou, algúns dos papéis que interpretou, as obras nas que participou como actriz, cando Santiago lle quedou de algún xeito pequeno, probablemente foi por iso, foi a Madrid. E a nai, non sei se o permitiu ou mesmo o promoveu. Iso é insólito no século XIX. Unha meniña de 18, 19 anos soa en Madrid. Iso é insólito. Que alá había familia que a podía proteger, sí. E había outros galegos que tamén a puderon proteger. O caso é que en Madrid eu teño a idea de que Rosalía continuou a súa formación, o seu diálogo co pensamento do seu tempo. Rosalía é unha intelectual do seu tempo. As amizades que tiña e os seus escritos, por suposto, así non lo proban. En Madrid, ademais, publicou o seu primeiro libro de poemas, e en Madrid coñeceu a Manuel Murguía. En Madrid casou moi pouco despois de coñecerense con Manuel Murguía, algo que marcou claramente a vida posterior de Rosalía de Castro, que se converteu nun remuíño de Madrid para Santiago, de Santiago para Simancas, en Castela, de Simancas para Coruña, etc. Diferentes imaxes de Rosalía ao largo de todos estes tempos. É unha imaxe do cemiterio da Adina, aquí cerca, onde se enterrou. Tamén me gustaría reparar, ainda que sexa brevemente, neste óleo dun pintor importante, Modesto Brocos, Irmando Brocos, que foi profesor de Picasso na Coruña, e esta Rosalía, que prácticamente non se coñecía porque estaba no cuarto de Dona Gala, da súa filla. O cuarto de Dona Gala na Coruña non entraba ninguén, e despois a Deputación da Coruña gardouno neste pazo de Mariñán, na Torre do Pazo de Mariñán. Entón o cadro tampouco era visto por ninguén. Nós solicitamos a Deputación da Coruña, e a Deputación cedeunolo, unha cesión en depósito, exhibímolo así tamén con esta relevancia, porque nos parece unha imaxe moi interesante de Rosalía de Castro. Non só por pouco coñecida, porque é outra Rosalía de Castro distinta á máis coñecida, a fotografía de Selier, donde Rosalía aparece coa cara inclinada, coa touca, un xesto moi, digamos, suave. Esta é unha Rosalía moito máis tesa, unha Rosalía dura, unha Rosalía mesmo desafiante. É a intelectual que pintou Brocos. Non lle falta o seu riciño, o seu ruliño na testa, que sempre a acompañaba, pero aquí as súas faccións están moito máis pronunciadas, non están como adulcoradas, están moito máis pronunciadas, máis vivas. Os pómulos, o nariz, o queixo, os labios, incluso temos o detalle, grazas a esta imaxe, da cor dos ollos de Rosalía, que sempre se dicía que eran negros, non? Pois non son algo verdosos, castaños e algo verdosos. Entón, é unha imaxe de 1880 pintada en Lestrobe, aquí cerquiña, por un gran pintor. Eu creo que é unha imaxe fascinante, non? De Rosalía de Castro, ademais non está divulgada, non? A xente sorpréndese, e non lle gusta a moita xente, cando eu comprobo, non lle gusta, moi brava, pero eu creo que era así Rosalía de Castro, non? Un pouco, va? Sí? Nada, ben. Perdón, dime. E hai moita distancia entre esa fotografía? De anos, non. Este é do 70 e...
75. Do 75. Este é do 80. Claro, digo Non que hai moita sabía distancia. moi, sabes? Esta parécese, é increíble, parécese a Rosalía fotografiada por María Cardarelli, unha fotógrafa do 19, tamén novas, a imaxe do libro Follas Novas e a cara de Cantares Gallegos. Pero é que esa imaxe é do tempo de Cantares Gallegos aproximadamente. Non me digan que esta imaxe non se parece ao Grocos. Eu penso que sí. No xesto, é unha Rosalía altiva, os perfis tamén se parecen á de 1880. Penso eu. Defensiva, eso. Sí, altiva e coidadiño, Coidadiño. Sabe o que quere. Sabe o que quere, esa muller sabe perfectamente o que quere e dinos, estou aquí para conseguirlo. A imaxe está aquí neste libro, sacada deste libro, cual esta é unha copia, unha reproducción, non podemos exhibir o original porque é moi delicado. Ben, é a sala dedicada á obra de Rosalía, á poesía, á prosa, ao galego en castelán, resaltamos o que para nós é fundamental, Cantares Gallegos, 1863, Follas Novas, 1880. E no medio, quixamos falar un pouco de como Rosalía está viva, e viva polo menos na dimensión musical, as visitas musicais que se lle fixeron a Rosalía de Castro a través dos tempos e a través dos máis diversos estilos, desde a música coral, desde a música lírica clásica, a música de cantautor, a música, ao rap, o rock, como era Narf, Fran Pérez Narf, ou incluso as orquestras populares, como é Charleston Big Band, de aquí de Padrón, que ten unha peza que le chama o merengue Rosalía. Esta casa é visitada por moitos escolares, e os escolares, claro, gustalle, e tratamos de que haxa efectivamente algo na visita de algo interactivo, algo dinámico. Esta é unha fórmula tamén de explicar que Rosalía está viva, Amancio Prada, inmortal, non? O seu traballo sobre Rosalía de Castro. Tamén lles quería decir que o visitante ten ao seu dispor de xeito gratuito nesta casa unhas guías, unhas audioguías que están en galego, en castelán e en inglés. Nestas audioguías o visitante pode ter máis información da que aparece nas paredes, que como vedes está en galego, e incluso pode escoitar máis información. Por exemplo, aí en Follas Novas pode escoitar no número pertinente varias versións da Negra Sombra, que como sabedes é un tema fundamental musical falando de Rosalía, non? E ali pode escoitar unha versión extraordinaria da Alborada de Rosalía, a de Mercadillo, unha das primeiras grabacións de música galega feita lá polos anos 20, non sei exactamente en que ano. Así que, eso, quixamos incorporar as novas tecnoloxías e as novas fórmulas tecnolóxicas para decir que a casa de Rosalía tamén ten que incorporarse os novos temas. Esta é unha cociña tradicional galega, non? O lume, facíase aquí, isto chamase a lareira, ese é o forno, este é o pote, a gramalleira, para facer as filloas, as crepes. En galego hai unha tradición, chamámolle filloas. Isto para explicar, é para vos, porque o resto de... Isto, a vosa cultura tamén é unha cultura de algo parecido. A feixoada faríase no pote ese. A feixoada, si, no pote, claro, feixoada. Pero ela é mexicana, polo tanto, ela intentan as tortas parecidas a esta filloeira. Ben, o que queríamos, o que eu lles quería decir aquí na cociña é que Rosalía de Castro ten unha importantísima literatura gastronómica. Ela, nos seus textos, quixo dignificar, no prólogo de Cantares Gallegos, dignificar Galicia. É dicir, dignificar a nosa lingua, dignificar a nosa terra, a nosa paisaxe, porque Galicia era vista como un inferno. E dignificar, sí, a nosa cultura. E dentro da nosa cultura, a nosa gastronomía. E por iso, eu creo que unha parte dos textos gastronómicos de Rosalía son para
dignificar a nosa gastronomía como unha forma de cultura moi relevante. Pero despois tamén ten textos moi importantes referidos á gastronomía que falan tamén da épica doméstica, diaria, da supervivencia dun pobo humilde, dun pobo pobre. É o caso dun poema que se chama Miña casiña meu lar. Esta fundación, xa dixo artesana, intenta dicirlle á sociedade galega que se quere celebrar o Día da Rosalía que o pode facer a través da lectura deste poema. Un poema no que unha muller chega a casa, vin de Santiago a Padrón, cun chover que era arrollar, descalciña de pé a perna, sin comer nin almorzar. Nos mesóns se recendía a cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sin elas ten que pasar. Etcétera, etcétera. Conta como chega a casa e non ten nada para comer. Fun pedir a un veciño que tiña todo a fartar. Pedinlle unha pouca broa e non ma quixo emprestar. As magullas me caían, que me fora a avergonzar. Entón buscou e atopou unha pouca fariña munda no fondo da artesa. Fariña, harina, fariña. Quixo encender o lume e non tiña leña, non tiña pau que queimar. Funlle pedir a unha vella, tampouco como quixo dar, se non era un toxo verde para me facer rabiar. Así que, di ela, collín un feixe de palla, do meu leito o fun pillar. Consegue a leña ali no cortello e mentre se escaramellaba na cinza vin relumbrar un ichavo, unha moeda. E con esa moeda compra sal para que vexades o valioso que era o sal naquele tempo. Entón di que despois colle unhas coles da horta pequena e di con un pouco de unto vello que o ben souben a forrar e ca fariñiña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de gloria que me soubo clamar. Fixen un bolo do pote que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar. E despois que houve rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío inxoito de haber tanto memoria. E despois puxen a cantar pa que me oíran en todo lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro de vas. É un poema para min extraordinario, no que fala unha protagonista muller, como antes falou Cristina, unha muller protagonista da épica diaria da supervivencia, de costas aos veciños. Os veciños non a queren axudar. Ela prácticamente con nada consegue non só alimentarse, senón ademais ser feliz. E é toda unha lección. Por iso esta fundación quere transmitir esa idea, non? A xente cambiou, non se quere luxar estas cousas, pero eu creo que está ben celebrarmos de onde vimos, as nosas raíces, a épica dos humildes, a épica de tantas e tantas mulleres que non só con prácticamente nada conseguiron alimentarse e alimentarnos, sino ser e facernos a todos felices. Creo que é unha gran lección. Bueno, en fin, inauguramos o 15 de xullo do 17, estos ecos que villeste semana pasada, este non o viste. Esta é unha sala dedicada á familia. Como eu decía antes, esta non só é a casa de Rosalía, tamén de Murguía dos fillos. Esta era unha familia, unha factoría cultural, de algún xeito, non? Esta, gustaríame de tela aí, pero non teño aquí a capacidade, non sei se comando abaixo, ou podíamos facer. Bueno, é igual. Esta parte do espazo está dedicado a Murguía. Murguía, o home de Rosalía, tivo un papel extraordinario no rexurdimento no século XIX e foi un líder tamén intelectual de todo este movimento. De todo, non? E aquí dedicámoslle un pouco á historia, non? Murguía é responsable da gran historia do relato histórico elaborado no século XIX, un traballo monumental, un traballo, e aquí exhibimos pois como el conseguiu os datos escribindo, recopilando con imaxes, etc. Pensade que hoxe o traballo que podemos facer os investigadores é moi doado ao lado do que tiñan que facer no século XIX.
esa é unha dimensión. Por outro lado, o Murguía, primeiro presidente da Real Academia Galega. Por certo, a RAC actual cedeunos en depósito un dos símbolos de Murguía, como era a súa chisteira, outros documentos que teñen que ver ca Real Academia Galega, e un Murguía tamén historiador da literatura, preocupado tamén pola lingua no sentido social e histórico. Murguía, que de algún xeito estaba detrás dos xogos florais de Tui, os primeiros celebrados en lingua galega. E aquí esta fotografía que eu quería deter aquí, pero non sei. Rosalía, no centro, ocupando o epicentro da imaxe, en unha postura absolutamente... A ver, se podemos... moitas gracias. A ver se nun momento que desapareza. Como ven, intenta explicar quen é quen nesta imaxe. Gala, con diferentes imaxes. Aquí parecese moitísimo a Rosalía Castro. De feito, houve que era confundido. Pois, falaros de cando naceu, cando morreu, no 64, polo tanto, a máis lonxeva con diferencia. Aí estamos. Aí vale. Ben, moitas grazas. Ben, se observan, a foto fala moito, moitísimo, porque eso, Rosalía ocupa o centro total. A súa cara está no centro perfecto da imaxe. Bueno, está unha composición, os fotógrafos elaboraban, eles, está un teatro, elaboraban, non se puñan de calquera maneira os fotógrafos. Entón o fotógrafo aquí, bueno, Murguía, que era así de alto, baixísimo, ocupando o vértice da imaxe, o vértice superior, porque está sobre un banco no que están Rosalía, Gala, Áurea e Amara sentadas, non? Está. Outra cousa, os xemelgos, Gala e Ovidio, xemelgos naceron en Lestrode, e con cada seu pai. O neno co pai, a nena canai. O xesto cariñoso do pai co fillo, do fillo co pai, que lle colla a man, que se abraza a man do pai, a esa man protectora, e a filla recollidiña tamén canai. Se pudese estar no colo dela, xa non pode. Non se dan conta do equilibrio que hai aquí entre os dous xemelgos. Alejandra, a máis bella, moita distancia e idade, ademais, facendo un pouco de marco da foto, é tan alta, ten unha presencia tan forte, non? E despois non segundo plano, e así foi na vida o que pasou con elas, Áurea e Amara, que tamén tiveron un segundo plano na vida da familia, non? E o que eu lle quería chamar a atención é Rosalía, está sorrinte, non ten nada na cabeza, a diferencia das fillas que teñen algúns lazos, non ten o abano que teñen as fillas, o abanico. E ademais o que ten ela que non ten ninguén é o canciño. O canciño da casa é o can de Rosalía. Non é dos nenos, non é do pai, está ca xefa da casa. Bueno, sí, está con Rosalía. Ela ten un xesto tamén moi cariñoso. E ela, ademais, non está recta, non está seria, non está sentada. Está como nunha postura moi pouco convencional. Non se fixan, está como media repantrijada, como decimos aquí. Unha postura pouco convencional que eu creo que fala moito tamén de como era esta muller, moi pouco convencional. En fin, era o comentarles esta clase. Seguimos e vamos a ver a Santa Susana, o cadro de súa irmá Gala, Alejandra, que tamén pintaba, estas son copias, pero bueno, os pais, en acuarela por Alejandra Murguía, dúas acuarelas maravillosas de Alejandra, os traballos que tamén fixeron para recuperar a Alborada, imaxes tamén de todos os fillos, tiveron tamén o Adriano e a Valentina, non? Non temos imaxes delas, pero para dicirlle a xente, aos visitantes, que tiveron 7 fillos. 5 que sobreviviron durante o tempo e ningún deles tivo descendencia. Ningún deles. E iso que casaron algúns deles. Seguimos. Que non eran nin de Rosalía, nin sequera da época de Rosalía, pero que figuraban nese simulacro de vivenda que estaba preparado. Nos
cedémoslos ao Museo do Pavo Galego, que creo que é o mellor sitio onde poden estar, porque son moi valiosos, ainda que non son nin de Rosalía, nin de Sol. E entón, nesta parede, quixemos explicar como Rosalía, despois de morta, claro é, pois se converteu nun símbolo, ás veces mesmo nun icono, non? Con diferentes textos, con diferentes... O disco de Amancio Prada, o billete de 500 pesetas, as traduccións a diferentes idiomas, o avión da compañía Norwegian, que quixo a imaxe de Rosalía de Castro para un deses, non sei que tipo de avión, Boeing ou non sei que. O Día das Letras Galegas feito a partir da obra de Rosalía, os monumentos que se fixeron, poetas, aquí temos 4 dos moitos que lle dedicaron textos a Rosalía: Curros Enríquez, García Lorca, Luis Pimentel e Xoana Torres. O cabelo de Rosalía, os elementos unha flor do ramo mortuorio, un anaco da mortalla, e aquí a cama na que morreu Rosalía de Castro. Aquí un cadro, agora puxémolo aquí porque tamén cabra na orientación de Ovidio Murguía, do seu fillo, que era moi noviño cando morreu Rosalía de Castro, pero el fixo un dibuixo e despois fixo este cadro. E aquí a cama, e aquí teñes que decir, cando Pepe Barro, non sei, un deseñador, cando estábamos... El dixo, aquí antes había un crucifixo, agora non hai, pero bueno, había que por algo, dixome Pepe, temos que por algo, a ver, Anxo, algo da negra sombra. Non, Pepe, non, esquécete. Pon esto que convida, non sei, a outra cousa, non? A vida a fiesta, que quero ver máis. E así foi, así lle puxemos, porque aquí, cando no ano 50, aquela mulleriña sentada naquela foto, Gala, que tamén foi mociña, todos os vellos a unha vez como nozos. Cando esa señora chegou aquí, preguntaronlle onde estaba o cuarto, onde estaba a cama, e ela dixolles aquí. Entón preguntaronlle, Dona Gala, foi certo iso de que súa nai no momento da morte dixo abrir a fiestra que quero velo mar? Foi certo? Sí, certo, estaba aquí, viñese máis, certo. Papá non estaba en Santiago. Chegou despois. Pero, Dona Gala, desde aquí non se ve o mar. Ai, meus filliños, daquela non había estas árbores, nin había estas casas, e que ben se vía a vela dos galeóns subindo estas cesures. Efectivamente, coas marés do mar da Arousa, os galeóns e outras embarcacións e dornas que ela, Rosalía, tamén debuxou, subían hasta Cesures, porque Cesures era un porto, e ainda o é navegable. E ese río Ulla que enche de bala coas marés, a xente daqui ainda hoxe lle chama o mar. Por lo tanto, é posible, é factible que Rosalía falase de ver o mar nos seus últimos momentos. Era ese mar. O mar que ela pintou tamén nunha escena náutica. Que hinchadiña branca vela entre os millos corre soa, misteriosa pura estrela dillo vento en torno dela, palomiña, boa, boa. É unha escena náutica onde non se ve o mar, nin o río, ou como que irades chamar. Vese a vela entre o millo, como unha bolboreta. Rosalía chamalle palomiña, non? Chamalle palomiñas as bolboretas. Unha bolboreta entre o millo. Ben, pezas que teñen que ver con Rosalía. O tresillo familiar que estaba na Coruña, o piano familiar, unha cita de Murguía describindo a Rosalía tocando o piano de Gala que lle deu a Coral Polifónica da Coruña e que a Coral Follas Novas e que esta nos cedeu a nós. É un cadro o máis grande pintado tal vez por Ovidio Murguía, non? A árbore na montaña que lle compramos a familia Calvo Sotelo Bustelo de Ribadeo e que despois o Museo de Belas Artes da Coruña nos restaurou.
É un vestido de Carmen Pichel que se expuxo realizado a partir dunha fotografía e exposto nunha exposición de Galicia con Fío que houve no Gallás. E agora o que escoitamos e o que vemos. Esta é a sala dedicada ao discurso feminista do que antes falou Resina Vega. Imaxes de mulleres que nos cederon o Museo de Pontevedra e o Museo de Laxe, mulleres que non son do tempo de Rosalía, son posteriores, pero son mulleres lavando, mulleres posando. Bueno, un recurso para ilustrar que aquí estamos nunha sala feminista. E o que escoitamos son fragmentos da súa obra en castelán ou en galego que falan, algúns dos que falan, porque hai moitos máis, desta dimensión feminista de Rosalía de Castro, nos que fala da igualdade da muller traballadora en xeral e tamén da igualdade da muller escritora, que como a ela, bueno, pasaban ás veces un auténtico calvario naquel tempo, nun mundo no que estaba protagonizado a ese nivel polos homes, do xeito total. Hai dous textos que así, bueno, o de las literatas. Si yo fuese hombre, saldría en este momento y me dirigiría a un monte, pues el día está soberbio. Tengo, sin embargo, que resignarme a permanecer encerrada en mi gran salón. Sé. Este é un texto dunha carta que lle escribe ao seu home. Un día fabuloso para ir ao monte, pero non podo quedar, non podo ir porque non son home. Vou quedar no salón, pois vou quedar a estudar, a ler. E como non podo ir ao monte, Rosalía está neste gran salón, polo menos o monte que o vexa pintado, bueno, é un pouco o xogo. É que o cadro non nos cabía no outro lado da casa. É dicir, é tan grande que só nesta parede, ni siquiera naquela parede nos cabería. Non se dan de conta. Quedou xustiño. Xustiño! Pero bueno, non me digan que non funciona o monte con esto, non? Vale, grazas. Seguimos logo. Hai que facer a veces cousas de... Ben, esta é a sala. Aquí temos unha sección dedicada ao arquivo Baltar que veu de Madrid, que ten cousas de Rosalía, de Murguía, de Castelao. E aquí un pouco a despedida da visita, non? Murguía, ali, e Rosalía, aquí un pouco os pais do país. E a bandeira. Sabemos, pouca xente o sabe, que a bandeira galega naceu no traslado de Rosalía do cemiterio de Iria ao Panteón de Galegos Ilustres en Compostela. Pois aquí fixéronlle un canto a iso, non? Detrás de Rosalía temos moitas cousas, pero unha delas que temos tamén é a bandeira de Rosalía e de Murguía, porque Murguía tamén vai ter, seguro que ten algo que ver co deseño desta bandeira, e incluso a filla, Alejandra. Bueno, o caso é que temos aquí unha bandeira especial. Esta bandeira é a bandeira que luciu o padrón durante o franquismo. É a bandeira de Camilo Agrasar, a bandeira con que este señor envolveu a estatua de Rosalía de Castro no ano 57, cando foi inaugurada. E el gardouna. E a bandeira galega non podía ondear facilmente naquele tempo. E el prestaba ya que ella viña pedir. E a familia conservouna, e hai 2 anos que foi, cedeunos. E cando na cedeu, nos gardámola porque queremos que é un auténtico tesouro. Porque ese acto que se fixo ao pé de Rosalía de Castro no 57 e despois reeditouse no 58 coroando as cabalillas, foi un dos grandes actos públicos masivos en Galicia no que o galego foi a gran bandeira do acto, nun acto prácticamente antifranquista. E unhas imaxes, bueno, que nos falan os nenos e nenas do Colexio Rosalía de Castro de Padrón pintando a bandeira, a imaxe da familia, a Rosa que fala de Rosalía, o vídeo da exhibición da bandeira en 1937 en Bos Aires, porque aquí, no 37, centenario de Rosalía, non se puido facer nada, evidentemente, e, bueno, un pouco imaxe de Rosalía e de Murguía, e da bandeira, cos nomes tamén de Rosalía e Murguía nun deseño de Pepe Barro, para decir que Rosalía e Murguía son o que nos unen, non? Tamén, de algún xeito. E eu remato xa dicíndovos que aquí tende a casa, esta casa é de todos, e aquí vos que sodes moi camiñantes e andades, os que vindes de México, os que vindes de Bielorrusia, os que vindes de
do Brasil, de Minas e de Goián, pois que os maiores que vindes de Pontevedra, que tamén tendes un longo camiño por andar, que cando viñades aquí á Casa de Rosalía sempre teredes un lumiño, como aquela de miña casiña meular. Ainda que a lareira non este encendida, aquí, nesta casa, sempre teredes un lumiño para cantarvos ao pé de Rosalía e da súa familia, e aquí nesta casa sempre haberá ese caldiño que vos reconforte para seguir o vosso camiño, un camiño que eu vos desexo cheo de alegrías, cheo de satisfaccións. Moitísimas grazas.